Carlos. Boas tardes. Hai chistes que por moitas veces que se conten sempre ten graza. Por moitas veces que veña a falar aquí un voceiro, un conselleiro do Partido Popular a presumir do cumplimento da lei, nunca deixará de ter gracia. Tratándose do Partido Popular, o partido da Gürtel, cando acaba de estar visto para sentencia ese xuicio onde a Fiscalía di que vostedes estuveronse financiando desde a súa creación. Ou algúns que os 100 anos de honradez lle duraron hasta a filesa, pero a vostedes non lle duraron ningún ano. Xa o señor Naseiro se encargou dende o principio de evadir impostos, de cobrar en vez de cobrar comisións para poder financiar as campañas electorais. Por iso ten moita gracia que o Partido Popular nos veña aquí a restregar o cumplimento da lei aos que non temos ese bagaxe que teñen outros. Tamén non ten moita gracia que veñan a presumir de rigor e de como se lexisla, non? E tamén ten moitísima gracia. A señora Rodil dixo aquí as modificacións que sufriu a Lei 2/2016 do solo, quedoulle unha máis aínda. A primeira modificación de facto que foi menos de unha semana despois de aprobar a Lei do solo. E xa levamos 5 con estas que pretenden facer vostede. Eso é rigor. 5 modificacións en menos de 2 anos. Tamén hai unha cuestión que lle quero preguntar ao conselleiro. Vostede veu a defender aquí este proxecto de lei de acompañamento ou o proxecto de lei de acompañamento máis as enmendas que presenta o Grupo Popular a este proxecto de lei? Porque cambia moito o conto, verdad? Cambia moito o conto. Nas enmendas que presenta o Grupo Popular inclúese xa a primeira modificación da Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais. Casi baten o récord da modificación da Lei do solo. Gran rigor legislativo. Esta tamén ten moita coña, non? A tramitación da Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais, presentada polo Grupo Popular, pola vía de urxencia, para tapar que vostedes lle facían agasallos ás eléctricas, ás mineiras e a ENCE, como sempre, para despois, evidentemente, que lle veñan de volta eses favores pola vía de urxencia, e vostedes mismos, nese trámite parlamentario, o Grupo Popular se autoenmenda, pero non con unha ou dúas correccións de erros, non, con máis de 15 cuestións de gran calado, vostedes mismos. E agora, non sei canto tempo fai, creo que menos dun mes, xa volven a traer un paquete de enmendas e unha a Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais. Mire, na propia enmenda que vostedes se fan, modifican xa os proxectos sectoriais que impoñen que a Lei de Fomento de Iniciativas Empresariais. Os proxectos sectoriais caducarán e extinguirán os seus efectos con prohibición expresa de calqueira acto ulterior de execución del, no suposto que, por causa imputable ao titular das obras, incumplan os prazos previstos para o seu inicio e terminación ou sexan interrompidas por tempo superior autorizados en causa xustificada, agás obtención previa da correspondente prórroga que poderá outorgar a Consellería que tramitou o proxecto sen que en ningún caso poida superarse a metade do prazo fixado no proxecto sectorial. Claro que agora asimilan o plan sectorial aos plans parciais e, polo tanto, teñen vixencia indefinida. Por que propoñen? Vixencia dos proxectos sectoriais que implican a transformación e parcelación urbanística do solo será que estableza a legislación urbanística para os plans parciais. Deben de pensar que somos idiotas perdidos. A legislación urbanística non establece ninguna vixencia específica. Este é o seu rigor. A chapuza é de tal calibre que tamén se esquecen de incluir disposicións transitorias para o novo réxime urbanístico das zonas de influencia forestal en relación aos instrumentos de planeamento ou xestión en trámite. Apostamos algo a que pronto van ter que traer unha modificación para incluir isto? Apostamos? Non, verdad? Porque van ter que traer e seguir ca chapuza e dando o recital de dispersión, confusión normativa, e encima tenemos que aguantar aquí clases de rigor do conselleiro e do señor Tellado tamén. Rigor e cumprimento, papel mollado. Papel mollado tamén. Propoñen algo sobre os permisos de paternidade, verdad? Vou a ler, abro comillas, como decía M. Rajoy. A terceira, promesa do señor Feijóo do discurso da nación deste ano. Da nación. A terceira, os empregados públicos terán a súa disposición unha nova medida de conciliación, un permiso de maternidade aumentado hasta as 22 semanas desde as 20 actuais. Señorías, coa ampliación do permiso de maternidade ata as 22 semanas, a Xunta actúa unha vez máis no eido onde ten competencia sobre permisos de maternidade ou paternidade, que é a función pública autonómica. Onde está a promesa do señor Feijóo? Papel mollado unha vez máis. Entón, creo que xa non fai falta falar máis de rigor. Rigor
é falar, despois dos lumes, de aumentar a cooperación cos concellos e darlle máis capacidade para facer as execucións subsidiarias e, en cambio, manter conxelados os convenios e as subvencións cos concellos. Hacer máis con menos, pero yo impoñen aos demais. Eso tamén é rigor. Rigor é aprobar unha lei de fomento de iniciativas empresariais que andan presentando por aí aos sectores e a los oligopolios varios, e non decir nin palabra no proxecto de lei de orzamentos de 2018. Eso tamén é rigor. Rigor é que non haxa nin rastro da lei de rehabilitación no proxecto de orzamentos. Entón, a quen lle van a dar leccións vostedes, señor do Partido Popular, señor conselleiro? Non sigo. Continuidade tamén do despropósito, da confusión, da falta de previsión, da planificación, dos anuncios espectaculares para tapar a falta de rigor e de previsión de planificación, o fracaso das súas políticas en moitos eidos que comentarei despois, e a continuidade tamén dos agasallos, neste caso as eléctricas. A modificación do decreto 37/2014 de protección dos parques das zonas de especial conservación e plan director de Rede Natura non se modifica para cumplir a ampliación da Rede Natura, non. Modifícase para agasallar as eléctricas. Modificación do número 3 do artigo 60 deste decreto. 1. As tarefas de mantemento e conservación das infraestructuras liñais existentes non permitidas no espacio natural non consideradas como permitidas, que serán debidamente autorizadas polo órgano autonómico competente en materia de conservación da natureza, sempre cando supoñan modificacións no seu trazado ou largo, sempre que se minifique. Sabe que falta aquí? Un non. Antes, no decreto, poñía: serán debidamente autorizados polo órgano autonómico competente en materia de conservación da natureza sempre cando non supoñan modificacións do seu trazado. E sabe vostede, señor conselleiro, que non ten que saber de todo, non sei a edad que ten, pero non ten que saber de todo. Sabe cales son as infraestructuras liñais? Pois, por exemplo, as liñas de alta tensión. E vostedes antes non permitían cambios de trazado e pretenden, a non ser que sexa un erro, que agardamos entón que se corrixa, pretenden agasallar con que poidan facer cambios de trazado. Seguramente non ten ninguna importancia para vostedes, non? Ben, e despois tamén fan un recital de desviar a atención. Tras a vaga de lumes de outubro, o señor Feijóo veu aquí a anunciar unha treintena de medidas. A maior parte deles xa están en vigor, sistemáticamente incumplidas. Vostedes incumpliron sistemáticamente os instrumentos que vostedes mesmos aprobaron coa súa maioría. Incumpliron o Plan Forestal de Galicia. Xo dixo o Consello de Contas no informe. Deberíamos de estar a esta altura gastando a maior parte dos orzamentos en facer productivo o monte galego. E seguimos gastando diñeiro en extinción. Eso sí, para dar contratos a amigos de helicópteros contra incendios. Vostedes incumpliron a súa propia lei de montes e permitiron a reforestación de terras agrarias. Antes xa permitiron legalmente na época de Fraga e agora permitiron ilegalmente sin actuar. Vostedes incumpliron e non lle fixeron caso a ningún dos dictames que se fixeron neste Parlamento. Vostedes fan unha emenda ao seu propio discurso. Decían que o único problema era que había terroristas incendiarios. Vaya rigor na utilización das palabras. Terroristas incendiarios. E dis que era o único problema que había neste país. E resulta que agora, nas medidas, falan de ordenación do territorio, porque é evidente que hai un problema de desorden territorial, vostedes levan gobernando 30 anos, vostedes falan de que os eucaliptos non queiman igual que os carballos, como nos decían a nós, que os montes ordenados non se queiman igual que os desordenados e os abandonados. Aquí nunca o din, nunca o recoñecen. Pero nestas medidas, vostedes recoñecen implícitamente o fracaso das súas políticas en todos estes eidos tan importantes. Vostedes din, son os propietarios privados, o minifundismo, a fragmentación da propiedade. Que fixeron vostedes nestes últimos 8 anos de goberno? Pois cargar as tintas contra a Susfor do bipartito e crear as sociedades de fomento forestal. Gran éxito. 5 constituídas e 800 hectáreas, o 0,09% da superficie forestal en mans privadas, xa descontando os montes veciñais en man común. Un éxito.
E agora cambian, fan modificacións, pero non para facer o monte autoxestionado, que a propia xente poida crear riqueza, fixar poboación, quedarse a vivir no rural. Non, non. Fan modificacións na SOFOR para permitir a entrada do capital no monte. E o capital, cando entra, non entra gratis. Entra para obter uns beneficios clarísimos, a corto prazo, insostibles. Sí, e tamén fan o mismo que as modificacións dos montes veciñais en Mancomún. Vostedes non aportaron os medios, os recursos e a vontade necesaria para colaborar e coordinarse cos montes veciñais en Mancomún para que eles mesmos fosen viables. En cambio, nesta lei o que fan é acelerar e facilitar a declaración de monte abandonado ou degradado, só desde un punto de vista forestal, para que pase ao Banco de Terras e para que no Banco de Terras podan dispoñer del esas empresas privadas que están agardando para entrar e facer negocio. Facerán negocio, pero facerán negocio para eles, pero non poderán crear con ese modelo un país no que a xente se quede a vivir no rural. Fan o mismo co agro. Vostedes falan de política fiscal, falan de baixar os impostos a todos os galegos. Mire, vostedes lle baixarán, ou sea, lle eliminarán o imposto de sucesións ao 99%. Pero esa política fiscal non favorece a todos os galegos e as galegas. Favorece a uns poucos. O que favorecería a moitos galegos e galegas que viven no medio rural e que teñen que aturar eso do imposto cero no rural, que lle vayan preguntar canto pagan do imposto de bens inmobles comparado con cando o señor Rajoy chegou ao goberno, ou que lle digan canto pagan de luz, xa verán. Eso non se soluciona con deducións fiscais. A fixación de poboación e o fracaso que vostedes levan ensayado durante tantos anos non se soluciona con deducións fiscais, sino ben acompañada dunha política de investigación, de asesoramento, de formación, dunha política de ordenación do territorio, de base territorial, non con políticas de comercialización, etcétera, etcétera. Todo o que vostedes levan fracasado neste tempo. Vostedes valeiran o público para deixar ese deserto verde para os grandes actores económicos que son para os que vostedes traballan. Sí, señora conselleira, traballan para eles e para ENCE, entre outras tamén. Para ENCE, entre outras, xa lle fixeron unha lei de costas á súa medida para que poidera estar outros 70 anos na ría de Pontevedra e deixaron vostedes sin decir ni mu que a última palabra tuvese o goberno do Estado. Claro, eso sería moi independentista, verdad? Reclamar que Galicia poidera decidir sobre a permanencia da ría e entón ya deixaron a señor Mariano Rajoy que pudera decidir dende Madrid e sin que nos puderamos decir nada. Pois traballan para eso, claro que sí. Despois, fracaso no monte, fracaso tamén no dispositivo antiincendios. Habría que escoitar a roda de prensa que diron os corpos que loitan contra o lume neste país. Demoledora, coa actuación do domingo aquel dos lumes, demoledora, e fracaso tamén que pretenden tapar con anuncios espectaculares, pois, por exemplo, na política de rehabilitación. Claro, vostedes executan o 15% no programa de rehabilitación de vivenda no ano 2016, ca conta xeral pechada, e claro, anuncian unha lei de rehabilitación. Eso si, nos orzamentos non aparece por ninguna parte. Pero con anunciar a lei tamén pensan vostedes que van a solucionar este problema. E tamén nas deducións sobre os cascos históricos, falaremos no debate das emendas parciais, tamén vostedes pode albiscarse un modelo tamén. É dicir, nós queremos cascos históricos rehabilitados, pero non queremos cascos históricos rehabilitados só arquitectónicamente. Queremos que a xente poida seguir vivindo neles, que non se fagan unhas deducións fiscais a medida para os fondos de inversión que queiran facer negocio nos cascos históricos, que acaben facendo o que pasa en moitos sitios. Non a cabeza, señor conselleiro, non digo que sean vostedes, co que está pasando nos centros históricos cando se fan determinadas incentivos fiscais e que acaban vivindo neles determinada xente que ten diñeiro para investir ali e non logrando os cascos históricos vivos e económicamente dinamizados. E despois, por último, vostedes veñenos a decir que agora van a facer propósito de enmenda con estas novas 30
30 medidas e fan unha modificación bastante ampla da xestión das faixas de biomasa. Mires, vostedes cando chegaron tiñan esa lei aprobada e vostedes o que fixeron foi reducir as distancias. Vostedes despreciaron esas medidas de seguridade para as vivendas dos galegos e das galegas e reduciron esas distancias. E veñen agora porque houbo os lumes, como sempre, actúan só cando pasan as cousas. Mira que non se lles dixo veces aquí estas cuestións. E como houbo os lumes aquel domingo, vostedes traen unhas modificacións. Remate, por favor. Pero traen unhas modificacións que lle van a dar máis posibilidades de traballar aos concellos, pero en cambio vostedes non lle dotan de instrumentos económicos aos concellos para loitar con eso. Sí, bueno, si non lo veo non lo creo, señor conselleiro. Nesta lei terán que modificar, pero nesta de proxecto de lei de orzamentos os recursos para os concellos sigue sendo os mesmos, o que demostra unha vez máis a improvisación e a chafallada na que vostedes incurren cotiamente. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sánchez. Ten a palabra